Ola, moi boas e benvidos de novo á Casa da Xuventude en Lugo, onde estamos a realizar unha serie de videoreceitas. Neste caso, nos vamos a ir un poquinho a nosa mariña lucense, vale, para elaborar unha caldeirada de abadexo. Ben, de abadexo, badeixo ou, cando son máis pequenos, tamén se chaman sarrelas. Vale, que imos a precisar para elaborala? Precisamos, son sobre 700 gramos de badeixo, vale, que pedimos xa cortados ao noso pescadeiro de confianza, así en 4 toriños, e neste caso vou utilizar unha cabeza de pescada. Se facedes o mellor para 4, que pedides unha peza inteira de badeixo, podes utilizar a cabeza do badeixo, vale? Isto para facer un pequeno caldiño de peixe. Eso, unha cabeza, vale, vos a propia cabeza do badeixo, de pescada, de calquer outro peixe, vale, que non seña peixe azula, pode ser. Vamos a precisar tamén uns 100 gramos de guisante, vale, guisante fresco, guisante conxelado. Entón precisaremos 2 dentiños de allo, 3 cebolas e un pemento vermello. Un poquinho de aceite de oliva virxen extra, unha pequena presa de follas de perixel, vale, xa as quitei da rama. Temos aquí tamén unha culleradiña de pulpa de pemento choriceiro, unhas pataquiñas, neste caso 5 patatas, sobre medio kilo. E despois un poquinho de pimentón doce e uns fiños de azafrán. Vale, aparte vamos a necesitar sal e pementa. Moi ben, pois con estes ingredientes nos vamos a elaborar. O primeiro paso que vamos a facer, non, para a elaboración da nosa caldeirada será facer un pequeno fumé, un caldo rápido de peixe, vale? Para o que vamos a utilizar unha das cebolas máis a cabeza de pescada neste caso, vale? Entón, pelamos unha cebola e picámola, pero podémola picar basta, vale? Porque esta cebola despois non a vamos a aproveitar para nada. Vale, damoslle uns cortes, xa vos digo, non teñen por que ser uns cortes ben feitos, así, un corte gordo. Moi ben, e vímonos aquí nunha oliña pequena. Poñemos un pouquiño de aceite. Así, damoslle ben de calor. Vale, e botamos a cebola. Así que empeza a coller un pouquiño de color, vamos a engadir a cabeza do peixe, unha ramiña de perexil e cubriremos con auga. Vale, mentres aquí temos a cebola que se nos vai a facer, vale, despois ferverémolo. Moi importante, os caldos deste tipo de peixe non poden ferver máis de 15-20 minutos, porque senón empezaríansenos a desfacer as espiñas e os cartílagos do propio peixe e nos quedaría un caldo turbio e incluso dá un pouquiño de mal sabor, vale? Moi ben, pois temos aquí a cebola que ainda non empezou a sofreír, entonces vamos a ir pelando tamén as outras dúas cebolas e máis as cabezas do allo, que estas sí as vamos a cortar máis nun corte máis finiño, vale? Máis bonitiño, porque estas son as que nos van a dar o corpo do preve, non? Da caldeirada de badexo. E pemento vou utilizar medio pemento nada máis, vale? Porque é bastante grande, entonces con medio vaime a chegar este o gardo e o utilizo noutra elaboración. Vale, o pemento moi importante que lle quitemos sempre esta parte branca interior, vale? Porque nos vai a aportar un certo amargor as nosas elaboracións, entonces cortamos así, vale, xa nos desfacemos dela. E para as bebidas, o truquiño, porque sempre quedan por aí pegadas, é darlle a volta e 4 golpes así. Ala, e xa non temos prácticamente ninguna. Moi ben, vamos a dar unha voltiña a esta cebola. Eso, lume forte, e en canto empeza a coller color, xa nos encargamos dela. Vamos a pelar os alliños, un golpiño. E así pelan, genial. Vale, xa sabedes que para quitar o olor do allo das maus, chorro de auga fría e sin frotalas. Deixámolas un pouquiño debaixo do chorro de auga ben fría e xa está. Bueno, mentras a cebola nos vai collendo colorciño,
Vamos a ir cortando ben finiño, vale? Tanto o pemento como a cebola. Vamos así, uns cortes primeiro así. Moi ben, e despois outros neste outro sentido, vale? Xa vedes como nos queda uns cuadradiños todos iguales. Joder. Vale, vamos a ir reservando por aquí. Mentres tanto, non nos escancemos de vixiar a que temos aquí, que xa só lle falta un segundiño. Moi ben, mira, xa temos a ceboliña que comeza a coller color. Moi ben, vamos logo. Teño reservada a cabeza no refrigerador, vale? O peixe sempre ten que estar no refrigerador ata que comecemos a utilizar. Moi ben, pois botamos aí a cabeciña e cubrimos con auga. Un poquinho máis. Aí, vai ser suficiente. Volvo a subir o lume, que antes lle baixei un pouquiño. E nada, cando comeza a ferver contamos 15 minutos exactos. Mentres se nos vai facendo este caldiño, seguimos ca elaboración. Rematamos de cortar as verduriñas e despois nos poremos xa con outra ola a facer o grosso da caldeirada. A caldeirada podes elaborar de calquer peixe. Pois que eu onte, por exemplo, xa mañán, vaya, unha praza e estaba ben o abadexo, pois abadexo pódese facer dun peixe solo, pódese facer de unha mestura de peixes. Podemos engadir tamén algún marisquiño cara ao final, aquí vamos a facer moi sinxeliña. Ben, pois imos co pemento. Tamén facemos así unhas tiriñas, vale? E despois os cortaremos neste sentido. Ben, e podemos xuntar no mesmo prato onde estamos reservando a cebola, porque os botaremos ao mesmo tempo a ola. Os allos irán un pouquiño antes. Moi ben, e vamos co allo. O allo cortarémonos nunhas laminiñas. Corto nunhas láminas porque a min gustame atopalo e que o atopen. Vale, moita xente que non lle gusta atopar o allo, entonces neste caso que podes facer? Picalo moi finiño, facedes unha brunoise, é dicir, unha mirepoix, perdón, un corte moi finiño e despois non atoparedes. A min gustame atopar as lamias do allo. Entón así, unhas laminiñas. Así, as dúas cabeciñas. Moi ben, pois agora xa podemos coller unha ola, cubrir o fondo dela con aceite e ir sofreindo este allo. Entón así, cubrimos o fondo da ola, dámoslle un pouquiño de calor e xa botamos aí o alliño. Vale, en canto o alliño comeza a saltar, antes de que colla color, xa lle vamos a engadir a cebola e máis o pemento. Mentre se nos fai isto, pois quedanos unha última parte de preelaboración, digamos, que pelar as patacas. Vale, podémoslas pelar, guardámoslas nun pouquiño de auga. Pataca, claro, galega. Temos o abadexo e a pescada son das nosas costas. E tanto a pataca como a cebola, os pementos, pois son do noso interior. Nada, vamos apartando aí, seguimos pelando e agardamos a que comece logo este allo a sofreír un pouquiño. Moi ben, xa vemos que o fumé
o caldo de peixe, se o queredes en galego, comeza a ferver. Entón agora é o momento no que comezamos a contar 15 minutos. Eu vos digo, nunca vos pasedes deses minutos porque senón vai a quedar un caldo moi feo e incluso lle dá un pouquiño de sabor. Moi ben, temos o allo, vedes que xa está, comeza a saltar. Entón engadimos, aí está, o pemento e a cebola. Vamos a baixarlle un pouquiño o lume. Vale, vamos a deixar que se faga ben a cebola, que comece a estar transparente. Vale, neste caso, antes no fumet que queríamos que collera color, neste caso non queremos que colla color. Entonces, lume máis baixiño, vamos a botar unha areña de sal que sempre axuda a que a cebola sude mellor. Vale, e outro truquiño para que a cebola sude mellor, eso, lume baixiño e tapado. E aí veremos xa, como nuns 5 minutiños, esa cebola vai estar transparentiña, perfecta. Ben, xa que as patacas lavadiñas, o que vamos a facer é cortalas. Para caldeirada, a verdade é que escollín unha pataca algo pequena demais, vale? Pero para caldeirada vamos a cortar uns bons toros de pataca, vale? Así, anchos como un dedo. Hai que nas parte un pouquiño como se de cachelos faláramos, vale? Ao chegar aquí ao fondo, damoslle así un toque, ¿no? Xiramos, en vez de chegar a cortar de todo, aquí xiramos un pouco, xa vemos que rompen. Que vai a pasar? Así esta rotura vai a ceder máis almidón ao noso preve, entonces o vai a engordar un pouquiño, pero bueno, tampouco é unha cousa. Eso claro, vamos a ver, unha receita tan nosa, non? E tan coñecida como a caldeirada, vas a topar 50.000 variacións sobre ela. Eu hoxe vos explico o que fago normalmente, non? Vale, vemos que o caldiño de peixe, mentre o estamos fervendo, está soltando unha espumiña, vale, por riba. Estas son impurezas que vamos a ir retirando así, cunha espumadeira ou cunha penla. Vale, nos levamos un pouquiño esa espumiña que non nos interesa. Sempre que facemos un caldo, sexa de peixe, sexa de carne, de ave, vaya, sempre hai que desespumalo, vale, sobre todo moitas veces que usamos osos, espiñas, vale, aí eliminamos moita impureza. Mirad, é moi importante que todas estas ervas aromáticas, que perexil, herbaboa, menta, alfábega, etc., as lavemos moi ben, vale? Non vou a proceder a lavalas e a secalas antes de cortala. Vale, con auguiña fría, porque sobre todo, pois neste caso, fun por ela a horta. E, home, a miña horta está moi ben, pero pasa algunha carretera ao lado, pode ir o gato, entendes? Entonces así, lavadas, nos quedamos máis tranquilos. Mira, agora para secalas poñemos así 2 papeliños. Vale, botámoslas aquí, estendémoslas así un pouquiño, que absorba a humidade do papel. Moi, pues así, e facemos así, vemos que este se empapou bastante, entonces vamos a poñer outro novo sequiño, ata que deixemos o perexel ben sequiño. Vale, xa pasaron os 15 minutos, entón vamos a apagar o lume do fumé, vale, podémoslo deixar aí, non ten ningún tipo de problema, porque vamos a utilizar en breves. Vale, este xa está sequiño, vamos a botar aquí enriba da plancha, da táboa, perdón. E vou a guardar este papeliño aquí, xa vos vou explicar agora por qué. Moi ben, para picar esta erviña, pois mirade, vamos a facer así un pequeno mañuzo, que envolvemos sobre si mesmo, e así co coitelo ben finiño, vale, ai. E por que guardei o papeliño aí? A ver, dale xiro, volver a dar por este lado, un pequeno repaso.
porque é moi complicado de secar, sempre van a guardar algo de humidade. E aquí, bueno, pasamos así un pouquiño polo papel, ves, podemos, ata o momento de utilizalo, vamos a deixar aí, que sempre lle vai quitar humidade. Perfecto, vamos a buscar un coador. Vale, xa vedes como a cebola comezou xa, está prácticamente transparente. Bueno, transparente non, porque neste caso o sea, está transparente, pero está tomando o color do pemento co que mezclamos, non? O pemento é sempre unha verdura que cede bastante color, non? O pemento vermello, entonces vemos como transparente non, o sea, transparente sí, pero ten un color así alaranxado, é polo pemento. Moi ben, pois temos así, entón agora pementa negra moída, vamos a botar así un pouquiño, vamos a botar unha culleradiña de pimentón, unha culleradiña de café de pimentón e unhas hebras, uns fíos, perdón, de azafrán. Moi ben, isto con moito cuidado de que non se nos queime o pimentón, vale? Non podemos terlo moito tempo. Unha cullerada da pulpa de pemento choriceiro, damoslle unha volta, así, lume medio, vale? Unha voltiña, nada máis, para mesturar todo. Vamos a botar tamén o perexil. Aí o vai. Tamén outra voltiña. Ben. Vale, vámoslo a baixar todo ben. E agora vamos a colocar as patacas, vale? Así, cubrindo. Vale, moi ben. E agora cubrimos o resto, as patacas vamos a cubrir co caldo de peixe. Así. Perfecto. Agora que temos cuberto, levantamos o lume solo para comenzar o fervor, vale? E unha vez que comecemos o fervor, vámoslo a tapar e agardaremos uns 15 minutiños. Moi ben, vemos que xa ferve, entón, lume medio, vamos a baixar ao 5 e tapado. E agardamos uns 12-15 minutos aproximadamente, vale? Despois engadiremos os érvedos, os teremos tamén uns 5 minutiños, e eso, bueno, xa vos vou a contar agora, vai a depender dos guisantes que utilicedes, non? Uns cocen antes, outros cocen despois, tedes que controlalos, vale? Solen tardar todos entre 5 e 7 minutos, pero bueno, a min que me gusta que queden un poquinho triscantes, eu eses que uso os teño xa controlados e son sobre uns 5 minutos, entonces os botarei que fervan 2 minutiños e despois engadirei o pescado. Vale, mentras tanto, nada, agora agardar un minutiño nada máis. Moi ben, pois isto xa casi está. Vamos picando as pataquiñas, vale, e están prácticamente, entón, cando xa lle falten uns minutiños as patacas, engadimos o guisantiño, así, e vamos a deixar 2 minutiños. Outra vez tapadiño, e vamos xa o pescadiño que o tiña na neveira, como vos comentei antes. Ten aquí reservado o fumé por se nos fai falta máis, senón unha vez que remate, se non o gasto todo, iso podemos colar, guardar nunha botelliña, ou nunha botelliña se o vamos a guardar no refrigerador. Podémoslo conxelar tamén, para conxelar unha botella non, porque pode estoupar, pero podemos conxelar en bolsas de baleiro. Eu conxelo moito
nas bolsas que hai para facer os cubitos de xeo, porque despois son moi fáciles de utilizar, incluso fago ca sangre da matanza, porque así me quedan uns cubiños e é máis fácil de utilizar, administrar, etc. Por se o faz todo nun bloque, despois, se non vas a utilizar todo, telo que cortar os congelados. Sudas, entonces así, en porcións ou incluso nunha cubitera de facer os cubiños do xeo. A min gustan máis bolsas esas que hai. Produzco máis residuo, pero son máis fáciles de organizar. Moi ben, pasaron os 2 minutiños. Entón agora, xa nada, vamos a dispor o pescadiño. Así, facemos un poquinho para que baixe un pouco, inda que non o cubra tampouco é necesario. Vamos a botar un par de culleradas do noso caldiño. Así, perfecto. Nada, non ten que chegar a cubrilo. E agora, como tampamos, o propio calor xa o vai a cociñar, vale? Un ariño de sal por riba do peixe, nada máis. Así. Subimos un pouquiño o lume, tapado, e 5 minutos. En 5 minutos deberíamoslo ter. Este tempo de agora pois vai a variar no tipo de peixe e no gordo que vai a costar do peixe, vale? Pero, bueno, nunca vai a ser entre 5 e 7 minutos, incluso menos de 5 se cortamos moi fino. Mais non, porque vamos a pasar o peixe vai a quedar duro, non vai a quedar saboroso. Moi ben, pois lista a nosa caldeirada e vamos a emplatar aquí un par de racións. Entón, vale, vamos a apartar un pouquiño o peixiño para chegar ás patacas. E agora, mirade para aí, que maravilla. Entón, poríamos así, por baixo unha camiña de pataca e verdura. Así. Moi ben, e por riba, con cuidadiño, vamos a colocar o peixe. Vamos a colocar así, porque aquí non me van a coller as dúas, entonces vamos a facer así 2 medias racións ou unha boa ración. Moi ben, pois témolo así, e agora só nos falta completar regando un pouquiño. Mirade pa aí, que pintaza. Moi ben, pois xa vistes o proceso que seguimos. É un proceso ben sinxeliño, máis que nada é medir os tempos, máis que outra cousa, e utilizar o bo produto. É o único secreto que ten unha caldeirada. Nada, e aquí o tendes. Neste caso fixemos de badeixo, vale? A nosa caldeirada de badeixo, que espero que a fagades vosa tamén e que vos guste. A fagades, a degustedes e vos guste. Cando podades convidades a alguén. Veña, moi bo día, gracias.